tomar un segundo café. Un segundo café no que Arantxa aproveitou para pintarme as uñas. Que se nota que están pintadas con un segundo café. Se nota que están pintadas con Porque eu pedinlle a María Fernández Mouriz, pedinlle que viñese de rosa, porque xa é algo tradicional as presentacións de Asasinato da Casa Rosa, pero eu non trouxe nada rosa, entón había que solventar el fallo. O sea, non sabía ahora nin vin de rosa. Somos representantes da editorial. Estoy ganando el sueldo hoy. E nada, o único que vou facer é presentar a María e logo xa deixo con Arantxa e con ela. Cando me dixeron de presentar o libro aquí en la librería Trama e buscar alguén para acompañar a Arantxa na presentación, pensei que tiña que ser alguén relacionado con clubs de lectura. Porque para min, Arantxa, cando entrei a traballar en Galaxia, descubrín que Arantxa é a minha palabra raíña non me gusta, pero é a raíña dos clubs de lectura. Todos os clubs de lectura de Galicia que teñen que leron Arantxa. Monárquico, que eu sei. Esa presidenta da República dos clubs de lectura de Galicia. E claro, todo o mundo me di, queremos que veña Arantxa, pero de diferentes puntos de Galicia, da Guarda, de Laxe, da Pontenova. Entón, claro, Arantxa vai onde pode. E sempre vou contar con unha persoa dun club de lectura. E como coñecín a María por teléfono, porque é a primeira vez que nos vemos físicamente, por un libro tamén, outra novela negra de Óscar Guzmán, pero como morren as pegas, e a través de aí tiven o contacto de María, que leva o club de lectura de Lugo, pois dixen, pois adiante, vou a preguntarle a María. Despois descubrín que tiveches contacto co mundo editorial, que tes o máster de edición, e estiveches en Libros de la Historia como bolseira. Entón dixen, bueno, pois isto ten que ser un encontro fenomenal. E despois, as casualidades... Antía, non me informas de nada. Claro, a casualidades... Eu dixen, vou acompañar a Arantxa para que non pase de que cheguemos ali non nos coñezamos ninguén, non? E que non se coñezan Arantxa e María, e estou eu aquí para presentarles. Se resulta que Arantxa e María non se coñecen, pero sí que coñecen a xente en común, que sabiredes vos, non o vou dicir eu, pero resulta que, bueno, Galicia é moi pequena. Moi pequena. Incluso o Estado español, porque Arantxa incluso con esa xente xa de Euskadi por aí, o sea, hubo máis conexións aquí nesta presentación. Considerame saúdos da miña sobrinha de Donosti, recordos de Idurre, e eu... Claro, estamos todos moi conectados, ¿no? Todos, bueno, gracias a todos por vir. Eu cheguei ás 12 e dixen, non veo ninguén, é a primeira vez que me pasa. Vame declarar persoa non grata en Lugo. Estaba cunha cariña de decepción, pero vemos que ao final remontou todo isto, Sí, sí. Esa media hora de máis vou a pasar a Galaxia igualmente, pero foi torpeza miña completamente. Bueno. Pois nada, dixo vos a vos e xa vamos falando do librito. Pois nada, comezamos entón. Entendo que a maior parte de vos xa vistedes no texto de contra da novela que estamos ante unha novela policial. Neste libro, Arantxa sitúanos ante a saga dos... Bueno, a saga non, cambia de inspectora, que antes tiñamos a Barroso e Abad, e temos unha nova inspectora nesta novela que recibe a chamada de Ulises Villamor, que é un empresario de éxito, destas familias noxentamente ricas, verdade? Que se como nos gusta vela sufrir, verdade, sí. E nada, ponse en contacto con Iria Santa Clara para que investigue a morte da súa muller Rosa, que en principio falecera por circunstancias naturais, por un infarto, pero acaba de recibir un sobre no que se sospeita ou dalle a entender que é posible que fose envenenada. Entón, comeza esta investigación e nada, eu creo que na novela non só se parte aí do misterio de resolver que é o que sucedeu realmente, senón, como decía antes, todo xira en torno a quedar abraiados con esa familia poderosa, con esos vínculos que teñen entre eles. E eu quería comezar preguntándolle a Arantxa cal foi o motivo que a levou a poñerse a escribir esta especie de Succession a galega, porque ten moito de dinastía, de telenovelas, de que hai detrás desta idea, Arantxa? Bueno, eu estaba... Esta historia, David está farto de escoitarme, pero estaba facendo o cuarto Abad de Barroso e tiña o super avanzado, pero super avanzado, porque a xente en redes non máis que me poñía hashtag máis Abad de Barroso e claro, tal.
E cando ia pola mitade, decateime que me apetecía case o mesmo, o sea, que me apetecía máis ir ao xinasio que escribir, o sea, estaba xa no punto en que non me apetecía nada, entón decateime que era porque non me estaba pasando nada ben, o sea, non me estaba gustando a historia, non me estaba gustando nada, entón eu dixen, joder, pues que se a mí non me está gustando, a xente non lle vai gustar, entón parei, estaba pasando un momento persoal malo, por eso non me estaba gustando a historia, ni me estaba gustando nada o que facía, pues estaba pasando un momento persoal malo, non? Entón, bueno, por circunstancias da vida, sin parar, falei coas editoriais, dixenlle que non ia facer o seguinte Abate Barroso, que como son moi riquiños, dixeronme, non, tomaron o fatal, vamos a tocar. Non me podes dicir a un editor que non van ter un libro que eles agardan vender con ansia, sabes? Pero, despois xa que se deron conta que non era un antoxo, que eu estaba especialmente mal, pois dixeronme para, ano que ven non hai libro, parei, respirei, descansei, matinei, e nese tempo, pois, dediqueime un pouco a min, repúseme emocionalmente, e no momento en que lles dixen que non ia haber libro, me dixeron que estivese tranquila, que escribise o que quisese, esa frase, escribe o que queiras, para mí foi super máxica, sabes? Porque foi, ostras, porque ao momento vin esta historia adiante, e como nese tempo que parara, dediqueime a facer o que nunca teño tempo de facer, que foi, pois, ler moito, pasear moito, ver moita tele, ainda non vin Rapa. Pero só a primeira temporada. A primeira, pero bueno. Pero vin Succession, evidentemente, vin Succession. Conste que, claro, que non vin Rapa, porque dixeronme que a terceira temporada de Rapa ten moitas connotacións con esta novela. Eu non o sei. Non o podo dicir, dixeronmo, non sei se é verdade ou non, pero... Bueno, sí que vin Succession, estaba tremendamente influída e dixen, vou facer un Succession a galega, pero que pasa? Claro que eu criei-me con miña nai estaba todo o día a ver culebróns, eu son terriblemente culebrónica, xa se apreciou en Abate Barroso, entón saleume un Falcon Crest, un Dinastía, un Los Colby, que me recordaron outro día, eu xa esquecera os Colby, que o bo que estaba Richard Colby, e claro, eu de repente cateime que quería facer un Succession, pero quedoume isto, non? Entón, claro, sí, esta familia riquísima, non? Que a xente di, bueno, tamén esa familia riquísima vivindo nas Rías Baixas, e eu, pero cando me den así en Móstoles, digo, mire, pero ustedes saben quen vive en Galicia. Exacto. Pero queren saber quen vive en Galicia. De repente decateime que me apetecía contar unha historia distinta, apetecíame sair da Abate Barroso, apetecíame volver ao sur. Loira, por exemplo, xa sae en Deixa a súa mensaxe, unha das 4 mulleres de Loira, e en O home que matou a Antía Morgade, os protas veraneaban en Loira, non? Porque para mí Loira significa iso, significa luz, significa cando eu vivía no País Vasco, porque no País Vasco, en Donosti, verdad que vamos á praia cando chove? Vamos cando chove, porque se agardamos a que non chova, non vamos á praia. Entón, a diferencia de verán e inverno son os 22 grados, que en inverno fai 8 e no verán 22. Claro, chove igual, pero vamos igual. Claro, pero eu chegaba a Galicia, para min Galicia era ese sol, ese ceo azul, esa praia de Loira. Isto contei os xornalistas de Madrid despois de que cancelamos a viaxe polo Herminia. Que me miraban así. Irónico, nada. Entón, claro, necesitaba ese escenario, necesitaba unha historia divertida. Cando un non está alegre, pois o mellor que lle pode pasar é tirar do humor. Para mí sempre digo que a literatura me salva, digo nas dedicatorias, e o humor me salva, non? Entón, esa é a razón de por que vou a Loira, de por que collo esa familia, de por que, bueno, de por que fago tiña ganas de facer un domestic noir, unha novela como as de Agatha Christie, con a señorita Marple galega, claro, que aparece no primeiro momento cortando as rosas, igual que a señorita Marple mentras cotillea. Quería facer unha novela simple como un zapato, quería facer algo que non me fixera pensar, que non vos fixera pensar a vos, que o pasarades ben. Porque, hostia, os libros tamén están para pasalo ben, que parece que aquí todos temos que encontrar o sentido da vida, non? Entón, era unha novela sen ninguna pretensión. Entón, eu penso que acadei unha novela, unha gilipollez moi divertida. Pois, dende logo que é moi interesante tamén coñecer esa parte de que nos comentabas ahora tan honestamente, que estabas xa saturada con esas personaxes, non? É interesante ver esa parte dos autores que tamén chegan a cansar e a sentir hastío ante a súa propia ficción. E comentabas agora que é unha novela de misterio, pero tamén é moi divertida. O sea, hai personaxes tremendamente graciosas, e moitas veces cando se presentan novelas de misterio se comeza a falar
que ten isto máis de novela policial ou de novela negra? Eu creo que aquí, principalmente, é unha novela psicolóxica, consigues facer un retrato da nosa identidade do máis acaído, e tes personaxes femininas increíbles, non? Non sei se ti estás de acordo en categorizala como unha novela psicolóxica tamén. Todas as miñas novelas son psicolóxicas. Eu sempre digo que podería decir que describo moi ben as persoas, o que pasa é que describo moi mal os ambientes e a comparación fai que parece que describo moi ben as persoas. Non, a mí o único que me interesa son as persoas, quero dicir, eu cando fago unha novela, pois hai escritores que che contan de que color son as 12.000 camelias da Ribeira Sacra, e me parece moi ben, porque hai a ver a xente, pero eu non é que non... Eu admiro moito, non? Parece que estou dicindo de coña, eu admiro moito que alguén sea capaz, pero claro, eu planto mediante da Catedral de Santiago e teño que describila, e o único que me sae é de pedra. Ten 2 torres, acá, ata aí. Quer dicir, non vou aportar nada a unha novela miña describindo como é algo. Loira, neste xeito, Loeiro, está moito máis descrito do que eu adoito a describir, porque é verdade que o teño moito máis interiorizado, pero bueno, pero aínda así non é importante. A min dos crimes tampouco me importa, na novela policial tampouco me interesa en absoluto quen é o culpable, nunca me interesa un carallo. O que me interesa de verdade, e incluso máis que o porqué sempre é máis interesante que o quen, o que máis me interesa é ver como muda as relacións entre as personaxes cando sucede algo deste calibre. Quero dicir, xa o fixen en Beleza Vermella, en Úrsula Vaz, como un suceso traumático, unha morte, modifica as relacións e modifica e afecta aos que están ao redor. Porque un suceso tan traumático acaba, en este caso, o suceso traumático foi a morte da nai de 4 anos, pero o suceso traumático é cando alguén comeza a investigar se algún deles foi o que matou a súa nai. Saberlo, o sea, realmente non é como en Beleza Vermella que aparece unha nena morta, ese suceso traumático pois fai estoupar polo aire por todo o statu quo da familia, non? Aquí non, aquí xa está morta, pero pensar que eso sucedeu, esa investigación fai estoupar polo aire o equilibrio dunha familia que é un falso equilibrio sempre, porque todos viven xeralmente agochando. Ir amosando o que todos agochan é o que a mí me gusta facer nunha novela. Engañarvos, ilo dando aos poucos, non mentirvos, unha cousa é contar as cousas de diferente xeito, para que vos o pasedes ben, intentando acompañarme no camiño de saber que pasou nesa casa hai 4 anos, e, ademais, eu fago algo que tamén me gusta facelo, que é, pois, darvos máis información que a que ten a detective. Entón, vamos con eses flashbacks 4 meses atrás na vida de Rosa Piñeiro, para ver que pasou, sempre vos dou esa información moito antes de que Iria chegue a ela, co cual vos ides por diante, estades aí empoderados fronte a Iria Santa Clara, entón, esa é a parte divertida da novela negra, ir tecendo unha trama que sexa o suficientemente, unha tea de araña que sea o suficientemente transparente como para deixarvos ver, quero dicir que non estar mentindo todo o tempo, pero que sexa o suficientemente sólida para agarrarvos do pescozo, atarvos á cadeira e que sigades lendo ata o final. Sí, dende logo. Ademais, tamén, a min o que me pasou foi que me atopei ao inicio da novela cunhas personaxes que eran como moi arquetípicas, non? Sempre, pero logo, según ibas avanzando, dabaste conta de que ninguén é quen aparenta ser, como na vida real, obviamente, e que as vas deconstruindo dunha forma que deixas abraiado ao lector. Eso é extraordinario, a forma en que vas facéndoos evolucionar a todos eles. Claro, eu sempre, eu penso que isto tamén ven motivado polo mal que describo. Eu penso que unha forma de que o lector entre na historia, sempre, absolutamente sempre, é mostrar un arquetipo. Quero dicir, eu fíxeno en Beleza Vermella, tiñamos o marido casado coa muller con cartos, a pija, a artista, ou en Antía Morgade hai un momento en que se di tal cual así, a actriz trepa, o non sei que de éxito, o yonki, quero dicir, ese arquetipo eu coloco, eso fai que vos, ainda que non lembredes o nome, porque nas novelas en que hai moitos personaxes, ao final ti dis, este quen era, sabes? Pero se na tua cabeza é o yonki, pois xa está, é o yonki. O yonki, na miña novela chamábase Lito Villaverde, en Antía Morgade, e dixenlle a miña amiga María, xa che pusen un apelido a un personaxe meu, e despois chamoume e dixeme, é o yonki. Bueno, ti querías sair, non?
Bueno, entón, é verdade que se ti manexas un arquetipo, conectas. Cando presentei o libro en Madrid, Marina San Martín, que é a que fai a crítica en ABC de novela negra, díxome, hai 42 personaxes nesta novela, eu lembrome de todos. Eu quedei así super abraiada, dixo 40 algo, que coido que dixo. Eu, hai tantos. Sí. Pero claro, dime, lembro quen é a nai da Nora, lembro quen é o pai, eu quedei así, díxome, e iso é moi difícil. Eu, pues, a mí pareceme doado, pero partimos de aí, de que tedes que entrar na novela, tedes que coñecer os personaxes, e claro, para ti Eduardo xa ten que ser Íñigo Nieva, xa está. Quero dicir, e Ada ten que ser, pois non sei, sabes? O sea, ao final vamos colocando pois a eses personaxes, pois non sei, pois a cada un lembraralle, pois Ulises Villamor pode ser un Mario Conde de casi 80 anos, quero dicir, pero ao final vámonos colocando, pero despois é verdade que niso consiste o meu traballo, algo teño que ter, non? Quero dicir, en que vayades descubrindo como somos por dentro, porque como somos por dentro é algo que a mí me apaixona. Eu, todas as miñas novelas parten de que eu falo moi dende dentro dos personaxes, non? Cando nos plantexamos o audiovisual, eu sempre digo o mismo, o día que saia non vou recoñecer para nada a novela, teño que partir da idea de que vai ser un produto totalmente distinto, porque eu todo o que fago, todas as historias que conto, as conto desde dentro dos personaxes. Eso no audiovisual é totalmente o contrario, vémolos dende fora. Eu non, eu todas as miñas historias as conto dende dentro, porque dende dentro todos somos distintos, pero totalmente distintos. E non nos saturamos nin nós, moitas veces. E isto é real. Quero dicir, miramos ao espello, podemos dicir, porque menganita tal, pero por dentro sabemos, eu tamén son tal. Ou se estivese nese bueno, somos super riquiños, non? Pero despois somos super riquiños, pero Raquel, quero dicir, ao final todos pensamos cousas, e non nos gustaría que os demais soubesen que están que soubesen o que estamos a pensar de cada un, non? Entón, eso é moi significativo, pero cando eu escribo é maravilloso, porque eu sei o que están pensando todos, e vou volo amosar, e vou vos sorprender, porque amosovos como se comportan por fora, pero despois amosovos como están pensando por dentro. E iso é o divertido das novelas, e iso é o divertido de construir personaxes, non? E iso é o que explica as actitudes de cada un. E todo iso, ao final, hai que revestilo dunha trama que os interese un pouco, porque senón non enchemos a librería, este señor non cobra, a librería non vende libros, entón hai que facelo un pouco atractivo. Sí, sí. E nesa trama, ademais do propio misterio, e que aparecen unha chea de temas moi trascendentais, como poden ser pois os coidados, a corrupción, o poder, as ganas de ter poder, e incluso pois temas como sanidade pública e privada. Non sei se todo iso o tiñas en mente cando comezaches a escribir ou foite levando a propia novela a todo ese... A ver, eu sempre digo que escribir é unha cousa moi sinxela, contar unha historia, atopar alguén que quera encontrala, pero esa historia, para min escribir é contar a vida. O sea, ti inspírate moito na vida real, eu non teño imaginación. En todo o que conto, ou mo contaron, ou pasou, ou evidentemente a historia de Iria e Ángel, pois eu vivina con unha amiga, son historias que toda a nosa vida está chea de historias maravillosas e terribles de xente que temos ao redor, non? Entón, ao final, acabas contando e todos estamos... O tema do cuidado a mí preocúpame excesivamente, pero que sería tola se non me preocupase. Eu penso, estamos fartos de dicir que o maior problema que está pasando nesta sociedade é a vivenda, que lle den por cubo a vivenda. Quero dicir, o tema importante que estamos a vivir nesta sociedade é o do cuidado. Eu estou plenamente convencida, pero plenamente. Estamos nun momento en que demográficamente non hai xente que vai cuidar de nós, pero que aparte os nosos, nós non estamos preparados para cuidar dos nosos, nin temos tempo. Quero dicir, estou neste momento sándwich que está vivindo todo o mundo, que coido dos meus pais e coido dos meus fillos, e non teño tempo para cuidalos, e non temos infraestructuras para cuidar a toda a xente, que a xente agora vive moitísimo, menos mal, pero, bueno, vive moitísimo, pero quen coida desta xente? Porque antiguamente vivíamos nas casas, uns cuidábamos dos outros, e o tema do cuidado al lorito, porque vai haber un momento que vai haber 50.000 ancianos e 100 persoas por debaixo, sabes? Que nin poden manter económicamente o tema do cuidado, nin poden atendelos, non?
E ademais é que eu estou no vivindo, eu son unha persoa bastante privilexiada, con un traballo non dous, co cual pois tampouco teño problemas, bueno, ainda que o tema do cuidado é brutalmente caro, pero bueno, ao final, pero é un problema que a min realmente me parece, e atopar, témolo así, que a novela comeza con unha muller que está en excedencia porque ten que cuidar do seu home, porque temos unha sanidade que eu considero maravillosa, e si a considero maravillosa, pero é verdade que temos unha sanidade curativa, non restaurativa. Quero dicir, a ti dache un ictus e quedas como 100 gramos de jamón de york e salvanche a vida, pero despois non che enseñan a caminar, non che enseñan a volver a andar de novo. Eu iso vivino, e iso solucionase con cartos, e se os tes ben e se non, pois terás un tipo de atención, pero non a mesma. Eu vin xente que sufriu ictus e quedou pois nunha silla vendo pasar a vida, e vin xente que se recuperou porque tiña detrás xente que se preocupou de que tivese un cuidado. Entón, ese tema a min afectou. O tema do cuidado está aí, o tema de... E despois, claro, estamos do tema do poder. Temos unha familia super rica, claro, porque é importante tamén ter unha familia, algo atractivo na novela. Claro, porque este chiste facémolo todo o tempo e David está farto de escoitarmo, pero é verdade. Quero dicir, ti ves unha noticia no xornal de 4 rapaces que ven unha patera e morren no Mediterráneo, dache mágoa. Ti ves unha noticia de 4 gilipollas que vaixan a ver o Titanic, estóupalles o submarino, gilipollas, que necesidade? Son 4 mortos no mar, pero non é o mesmo, por qué? Os outros son riquísimos, que se jodan. Entón, esta empatía, pois Villamor non a vamos ter. Pero claro, que o poder ao final xenera isto, porque hai un momento en que se di na novela, María, non sei se lembras, cando di, non se trataba de cartos, tratábase de poder. E ni siquiera o poder económico, porque de todos os personaxes ao final, estamos falando dunha empresa moi grande, e que evidentemente no pano que está detrás é a herdanza, non? Pero ao final a herdanza, ao poder para un é ter a persoa que quere, o poder para outro é estar á altura das expectativas do que sempre esperaron del. O poder para outro é ser un digno fillo ou filla do seu pai. O poder para outro é, quero dicir, para cada un o poder é unha cousa distinta. Incluso para Ulises Villamor, que era demostrar que, ainda sendo o fillo do mestre de Loeiro, pobre como unha rata, como se dis, foi quen de levantar un imperio despois de casar coa filla de Álvaro Piñeiro, non? Entón, cada un ten unhas motivacións de poder, pero non do poder como entendemos. Sí. Pero, bueno, e despois está o grande tema desta novela, que para min é, se estarás comigo, a verdade. Esta novela ia se titular E nada máis que a verdade. A verdade? E nada máis que a verdade. Porque hai un momento en que Ulises Villamor, cando chama a Iria, o único que lle di, eu só quero saber a verdade e nada máis que a verdade. Claro, a verdade dos ricos é importante, porque para empezar, este señor, como é rico, pensa que pode mercar a verdade. E pensa que a verdade ten que quedar a súa disposición. E pensa que lle pertence. Hai verdade privada, hai sanidade privada, cuidado privado, sí. todo. Aquí os cartos solucionan moitas cousas. E incluso a xustiza non é exactamente igual para os ricos que para os pobres nesta novela. E vémolo todos os días nos telexornais, non? Como é a xustiza de se roubas unha galiña ou roubas 2 millóns de pavos. Evidentemente hai que rouben 2 millóns de pavos. Rouben unha galiña. O sea, non rouben libros, rouben un banco, sabes? Entón, esa era a temática. É verdade que escribime a miña sobrinha Idurre e dixome, mira, Iseba, es que el excuñado de Leticia va a sacar un libro que se titula Y nada más que la verdad. Digo yo, joder. E nada, quedou en Asasinato da Casa Rosa nunha clara homenaxe a Agatha Christie. E bueno, aínda que polo que estamos a comentar agora parece que Asasinato na Casa Rosa é unha novela de moito peso, tamén unha novela divertidísima. Hai frases como que en Galicia tamén nos atopamos cos nosos ex. Hai algunha personaxe que encaixa nese estereotipo de señora rexoubeira, pero que nos gaña a todos. Non sei, con que personaxe te quedarías? Xa sabes, que se queda todo o mundo. Coa Gestapo. Coa Gestapo, verdade? A Gestapo é a rexoubeira do povo. Mirade, outro día fui presentar a Bueu, había 120 persoas, que foi maravilloso. Moitas de Loira. Entón miña, eu son Benjanita, filla de non sei quen. Mira, Arancha, vamos che dicir unha cousa, estamos a facer apostas, quen é a Gestapo? Eu pensando por dentro, todas vos. Eu, non, porque a
Entón, Pero todas somos a Gestapo. estou poñendo un hashtag que todas somos a Gestapo. Sí. A ver, eu creíme coa miña nai, que xa dixen que vía culebróns, pero eu lembro de dicir, mamá, la merienda, en el País Vasco, ela subida na mirilla dicindo, espera, que Isabel está discutiendo con su marido. A mirilla é ese grande invento, o sea, estou escribindo o segundo Loeiro, é un capítulo que se titula E ti de que me sento, o sea, é imposible chegar a unha, o sea, é unhas conversas que escoitei en Loira, o sea, escoito por aí. Claro, eu presento este libro aquí, é genial, porque podémoslo contar, pero claro, ti presenta isto en Morella, estos señores de allí, de Castellón Alto, que comen butifarra e non saben o que é a ría de Loira, a ría de Vigo. Entón, claro, eu intento explicarlles como é a vida aquí. E digo, bueno, iso que Morella un pouco, que non tal, pero conta isto en Madrid, ou en Barcelona, ou en Alicante. A ver, vámoslo explicar. Madrid é ese sitio onde nunca te atopas con o teu ex. Eu digo no libro que aquí ata nos atopamos cos nosos ex. Non, Loeiro é o sitio en que todo o povo sabe que teu home é o teu ex antes que a ti. Porque xa sabe que se está deitando con outra, que esa outra é menjanitas, que ti ainda non te enteraches. Entón, eu oín conversas no meu povo, pero que eran dun calibre surrealista. Pero nunha prima miña, mira, non sei que, está saindo con menjanito, sí, e canto levan, non sei, eu fillo a pichijeira, pero isto non era tolleito, sí, ten unha paja, e que paja ten? 100.000, 100.000 non está tan mal. Estou falando pesetas, eu así, é dicir, hostia, saben o que cobra, saben onde vive, pero, quero dicir, esta é unha conversa de povo de verdad, o sea, mercache un coche, sí. Que tal tua nai ben? Non me dixeche canto che costou o coche. Eu non xo dixen, non xo vou dicir. Ai, sempre foi moi mal educada. Estas son conversas reais de verdade, xuro, do meu povo. Isto fora non se entende, pero en calquera aldea galega sí. Entón, eu fixe unha resolveira que a Gestapo, o nome xa é genial, Sinda Sobrado, a SS, pero quería facer un personaxe amable, porque eu quería reivindicar que todos somos a Gestapo. A todos nos importa o que pasa na casa dos demais. Hostia, como non? Quero dicir, eu teño unha amiga na Xuta que parece que traballamos no Hospital de Anatomía de Grey, porque enseguida ven, mira, Menganito está con xutanita, e eu, pero está casado, sí, non sei que, eu sempre digo, mira que escotilla, ela pónseme digna e digo, eu non son cotilla, eu son curiosa. E parece unha frase maravillosa, gústame estar informada. Entón, é verdade, quero dicir, ao final sí que nos importa o que pasa na casa do lado, joda, claro que nos importa. E recoñecelo como fai a Gestapo. Eu son unha señora de 76, vivo aquí sola, aburrida, teño lendo todo o día novelas, por que vou facer? Por mirar pola ventana e saber que pasa no pueblo, pero como non me vai importar o que pasa no pueblo? Que dixa que non minte. Totalmente. Entón, claro, esa Sinda é maravillosa e ademais é unha cotilla ilustrada, porque é mestra. Entón, nos niveis nesas edades que estamos falando, nos niveis nas aldeas de analfabetismo moi alto, ter unha señora maior lida parecíame moi importante. Eu cando era pequena, que estaba todo o día lendo, miña nai dicíame, para de ler, que vas quedar parva como a Cajolita. A Cajolita era a mestra de Loeiro. De outro día dixen isto en Santiago, ve unha señora firmar un libro e dixo, me son a prima da Cajolita. Isto todo é verdade, pois se pensades que estou facendo cousas, isto é verdade. Eu non dixen que fora parva, dicía miña nai, que era moi estudiada. Entón, é verdade que hai que reivindicar esas mulleres que non casaban, pois porque ou eran listas ou feas ou todo xunto, e non querían casar, eran máis listas co resto, e que, sin embargo, estaban mal vistas por ser, porque mira o que trascende desta frase, esta frase da miña nai é real, non leas tanto que vas quedar parva como a Cajolita. Os rapaces ahora que non leen nada, que estamos desesperados porque lean, a mí reñíame por ler moito, non? E claro, porque eran esas épocas en que unha muller que quedaba solteira, era mestra do povo, estaba todo o día lendo, pois evidentemente non era unha muller ben. Eu lembro a miña abuela dicíndome con 17 anos, non tes mozo, non? Eu que da tua edad xa tiña un fillo. E con 18, non tes mozo, non? Eu da tua edad xa tiña 2. E con 19, non tes mozo, eu da tia edad xa tiña 3. Hasta que con 22 collín mozo e la iba polo quinto fillo. É verdade, quero dicir, esas mulleres hai que reivindicalas, esas mulleres do povo, entón eu estou profundamente enamorada da Gestapo, larga vida, só vou escribir a segunda parte para volverme a reencontrar. Por favor.
Sí, sí, porque ademais é que a reivindicas de forma moi entrañable, é o que te comentabas, non? Temos esa necesidade por reivindicar esas mulleres, claro que sí, sendo ilustradas tamén. Bueno, falabas antes de que a novela está ambientada nun trasunto que é Loira, pero tamén aparece o Corgo, aparece o paseo fluvial de Lugo, e claro, nunha presentación nesta cidade, pois é obvio que temos que preguntarche por qué, non? Ou como acaba aparecendo Lugo nesta novela. O paseo fluvial tuve que buscalo en internet. Porque igual Lugo de vivir 4 veces na vida, non dá a verdade. Pero, a ver, é verdade que deixei atrás o universo Abad e Barroso, pero fixen trampa, non de todos, que lestes algún leu a triloxía por aquí. Bueno, xa sabedes que en Na vida secreta de Úrsula Vaz, Abad e Barroso acaban en Pontevedra investigando un crime co comisario Rial e César Araújo, co cual estamos falando dun spin-off. Mira que moderno. Outro día dixen feedback na ventana e dixome Benjamín Prado, como volvas a decirme feedback delante mío, Benjamín, un saludo. Bueno, pues nada, ahora acabo de dicir spin-off. Vale. É verdade que temos pois aí unha conexión, vamos dicilo, entre os mundos de Abad e Barroso. E Iria viña de Lugo e quixen conectala con Veiga. E Veiga, cando chega a Santiago, ven de Lugo, entón esa foi a razón pola que Iria fose de Lugo. E o seu home é de Lugo, e agora para sempre temos que vir a Lugo. E feito primeiro o libro seguinte, Primicia, comeza con Lugo, maio de 2024, con unha protagonista que vive en Lugo, porque vai haber conexión con Lugo tamén. Isto é para que me quedes todos o libro. Entón, sí que esa conexión de Iria con Lugo existe, entón vou ter que mantela. Pero bueno, vai transcurrir todo en Loeiro, claro. O de Loeiro, a miña familia matou. O sea, na presentación de Pontevedra que estaban mitad Portavales, mitad Santomé, e miña nai son 11 irmáns, e meu pai 7, bueno, eran, agora se caíron todos. Estaban todos detrás de mí. Por que lle puso Loeiro a Loira? Mírase así en Jalejo, que se vai dicir así. Entón, por que non dixo Loira? Se di Bueu, e di Canjas, e di a gente de Pontevedra. O drama, Un drama. Entón, eu xa lles expliquei, entón viñeron todos indignados. Que por que se me avergonzaba do povo. Non, entón expliquei que a min Loira, para min é o pobo da miña infancia, o máis bonito de toda Galicia, só digo aquí, despois de Lugo, pero Lugo non é un pobo. Pero, para min, fora de Galicia, Loira conecta claramente con Francia, cos castelos do río Loira. Eu sabía que se mandaba a Madrid Loira, lles iba a sonar a iso. E xa sabedes que da Cañiza Pala pensan que aquí que todas as nosas palabras terminan ou en eiro ou en iño. Así que era o loiriña ou loeiro. Así que inventei, no? E ademais así temos para 3 minutos de conversa nas presentacións que sempre. E bueno, eres unha escritora inusual no sentido de que, bueno, naceches en San Sebastián, pero viñeches para Galicia e escribes en galego. Que significa para ti escribir en galego e cal é a intención tamén, como reivindicas? Bueno, eu que, bueno, xa sabedes o que di, non? Que a lingua materna é, ao final, é na que coa que soñas e na que insultas. Eu coido que soño en castelán e insulto de puta madre nos dous idiomas. Levo 26 anos traballando en galego. Vivo en Cacheiras, onde non se fala castelán. As miñas fillas falan galego, eu falo galego, como eu me falo en castelán, somos un pouco, cos de Donosti falan euskera o pouco que podo, pero falan euskera. Entón, vivimos nesta torre de Babel, non? Eu, cando comezo a escribir, fago microrelato, e o microrelato fago sempre en castelán, porque o espectro lingüístico, a ver, nací no País Vasco, iba a un Casteche, criei-me en castelán, entón o meu espectro lingüístico amplio, perfecto non, pero o máis perfecto posible está en castelán. Pero é verdade que levo 26 anos traballando en galego. Eu empezo a escribir na terceira liña, xa me pasou o galego, por unha cuestión de costumbre. Cando saco o primeiro libro, cando eu comezo a escribir Sobrevivindo,
comezo a escribilo porque eu decía, unha novela non vou dar feito, pero dicía, pero isto da novela por entrega sí, por que como facer 31 relatiños curtos e vaime encaixar ben e tal, e cando vou polo capítulo 14 parei a novela e dixen, a onde vas ti a escribir en galego, unha tía criada no País Vasco que non, co complexo de non vou ser quen de escribir en galego, non? Pero despois dixen, bueno, pois vamos a intentalo, e intentei, no? E a novela gañou un premio. A min doume moito síndrome do impostor estar en Galaxia. Bueno, hai moita xente que tampouco é amable, sabes? Porque... Pero eu, é verdade, e teño que dicilo así, eu escribo dende o punto de vista técnico, non de literario, sino dende o punto de vista de gramatical e de grallas e tal, bastante mellor en galego que en castelán, porque ademais vexo, porque chegan as correccións de castelán e as de galego, teño moitísimas máis erros en galego que en castelán, pero todo o mundo me pregunta, en que idioma escribes? Como se non fosen can de creer que escribo en galego, algo que me parece surrealista. É verdade que hasta A vida secreta de Úrsula Vaz, o de castelán era unha traducción pura. E agora eu teño que dicir que non, que van medrando os libros, porque sobre todo Madrid fai moita edición, eu non son que nacen á vez, hai cousas que primeiro as escribo en castelán e logo as traslado, outras que non polos tempos editoriais, polo momento en que me piden os manuscritos. Non traduzo, quero dicir, eu se teño que dicir, eu en castelán igual non digo ti de quen ves sendo, sabes, non voy a decir, e tú de quen vienes siendo? Ou o poño en cursiva, ou digo, mira, tú eres de aquí. Por poñer un exemplo, e dame igual, porque non estou traducindo, estou contando unha historia en castelán, estou contando unha historia en galego, exactamente a mesma historia, pero contándoa ao meu xeito. Eso non sei se se entende a diferencia entre... Mentras que Beleza Vermella sí que foi unha traducción exanta, deixe a súa mensaxe porque xa estaban escritas, non? Cando se venderon ao castelán. Pero que é importante do galego? O importante non é que eu escriba en galego. O importante é que toda esta xente lea en galego. Entón, para min é un orgullo tan grande a cantidade de xente que me lê en galego e que me di que nunca lê en galego, que é o que me levo. E o que lle guste ben, o que lle proba que radio. En ese sentido, ahora tamén estabas a falar de que a tua primeira novela foi unha novela escrita para ser publicada por entregas, e tes tamén experiencia como escritora de relato curto. Como crees que eso inflúe tamén na construción deste tipo de novelas? En todo. Eu non dou moitos cursos de escrita porque non teño tempo. Gústame moito a docencia en xeral, gustábame a docencia cando acabei a oposición, preparei opositores 4 anos, no meu traballo din moitas ponencias e conferencias e cursos na EGA, porque me gusta moito a docencia en xeral. E cando din poucos talleres literarios, pero cando os dou sempre os dou sobre o mesmo, que é a voz literaria. Eu sempre digo que absolutamente todas as historias están contadas. O sea, contar unha familia que se leva mal por unha herdanza, pois mira que non hai. Quero dicir, 1000, non? Pero o asunto está en como contas as cousas. Eu sempre digo que un escritor é como conta as cousas. E vedelo claro, na escrita non o vedes tan claro, pero eses obradoiros literarios abríaos cunha actuación no Hormiguero dun tío que cantaba Mi gran noche con 15 voces distintas. Coa de Rafael, coa de Serrat, coa de Ildivo, coa de Bosé, coa de Víctor Manuel, coa del último de la fila. Entón te vas escoitando Mi gran noche con la voz del último de la fila, de Bisbal, e recoñeces a todos, non che teñen que dicir este Bisbal. Entón, que é o que ten un artista? É Sabina o tío que mellor canta? Non, pero canta como Sabina. Entón, todos recoñecemos a Sabina, todos recoñecemos a Bisbal, nos pode gustar ou non, pero todos os recoñecemos. Por qué? Porque son artistas que teñen unha voz propia, non? Un escritor ten que ter unha voz propia. Eu coido que iso foi o que acadei. Podes vos gustar como escribo, podevos non gustar, pero eu escribo como Arantxa Portavales. E como escribe Arantxa Portavales, que me lembro da pregunta que me fixeches despois deste rollo, a microrelatista que fun moldeou a novelista que son. Cando eu comezo a facer, eu non escribía nada, máis que informes de fiscalización, a lista da compra, o sea, todo moi pueril, e
no momento que empezou a escribir, empezou a facer os relatos de 100 palabras para o programa de Carles Francino. Estiven hai 2 semanas ali, facendo as horas do libro. Ele está sempre tremendamente orgulloso de dicir que comecei a escribir para él porque é verdade. O sea, eu empecé a escribir para facendo cada semaniña unha historia en 100 palabras. Non vos podedes imaginar o difícil que é facer unha historia en 100 palabras. Unha historia na que pasan cousas, na que te emociono, ou na que te poño triste, ou na que te poño contento, ou na que te amoso algo divertido, ou na que che fago pensar na soidade, ou na que che fago pensar. Facer iso en 100 palabras é o máis difícil que hai. A que aprendes cando faz ese tipo de historias? A eliminar todo o superfluo. Entón, nas miñas novelas, se eu digo que alguén ten o pelo louro, é que importa que ten o pelo louro. Do resto, non vai importar. Importa o pelo louro porque despois direi que o corta. Entón, por iso é importante saber que o ten longo. E cando ten longo e cando ten curto. Entón, eso é o que me pasa. En Deixa a súa mensaxe só hai unha personaxe feminina que está descrita físicamente, que é Sara. Pero por que é importante? E as outras dame igual, que sean louras, que teñan o pelo castaño, que teñan o pelo negro. Dame exactamente igual, que sean altas, baixas. E se é importante que sean baixas, en A vida en Beleza Vermella, Inés Lozano é terriblemente baixa e recálcase moito tempo porque é importante que sexa baixa, pero dende o punto de vista psicolóxico. Entón, a iso aprendín como microrelatista, a contar só as cousas importantes e a non irme polas ramas, que é exactamente o contrario que me pasa cando falo. Claro, porque eu sempre digo que me fixen microrelatista para facer o que non fago na vida real, que é pensar moito antes de escribir pouco. É o contrario que fago na vida real, que non penso nada e falo moito. E que referentes terías como autores que marcaron a túa escrita a hora de ser tan precisa, de ser capaz de que os acontecementos se desarrollen de forma tan rápida? Rulfo. Rulfo, que dixen outro día sacarme un titular de non soporto a Rulfo. Ni Rulfo me soporta a mí. Mira, ten moito mérito, porque lín 2 veces Pedro Páramo. A segunda para ver se me gustaba e non ler, e unha terceira. Non nos pode gustar a todos o mesmo, que ademais é lóxico, obras de grande calidade que a mí non me gusta nada o Guardián entre o Centeno, por exemplo. Encántame, un dos meus contos favoritos é o Pez Plátano de Salinger, é exactamente o mesmo autor, por exemplo. No curto, o meu grande referente, valo ver claro, é Raymond Carver. Xa sabías que che ia contestar iso, porque evidentemente influe na miña forma de escribir e a min abráiame como é quen de amosar dende a cotidianidade toda a miseria humana. Pareceme fundamental. Ten contos increíbles, ten un que se chama Conservación, por exemplo, que me parece un dos seus mellores contos, no que é quen demostrar como se estropea un frigorífico, podrece todo o que está dentro, e en 2 páxinas che conta como podrece toda a relación entre un home e a súa muller, vindo como se descompón toda a comida, o sea, a través de algo moi perúil de temos que ir mercar un frigo, pois vamos, pois non, pois agora séndome, pois non quero ir, e ao final acabas con todo aquilo ali podrido, esa xente tan consumida, que en 2 páxinas facer iso, que alguén xo conta nunha novela en 250, el fai nun páxina e media, e quedas igual de afectado, igual. Sí. Entón, o meu grande referente sí que é Raymond Carver, sí, posiblemente, se me preguntas, claramente. E en novela, en relato longo? A ver, teño moitísimos escritores que me gustan moito, pero é que non sei dicirche, quero dicir, por exemplo, eu sempre parto en homenaxes a Agatha Christie, porque para min Agatha Christie supón o que supuso para moita xente, que é pasar dos libros laranxas de Alfaguara e dos 5 e do barco de vapor a novela adulta con 11 anos, claro, con 11 anos estaba lendo Crimes de Agatha Christie e sentíame super maior, sabes? É verdade que agora está moi denostada e ainda así eu quero reivindicala porque era terriblemente moderna, quero dicir, teñamos parellas extramatrimoniais, adúlteros, o sea, estamos falando dos anos 50, 40 e despois, incluso antes, fai algo que a mí me apaixona, que é a descripción psicolóxica dos personaxes, quero dicir, máis alá das tramas e que tal, e dos enganos e tal. Ela facía algo
que se intentades escribir algún día, se algún de vos escribe, non imaginades o difícil que é o que fai. Ela contaba, estaba nun hotel, por exemplo, sempre baixaban dúas inglesas ou dous ingleses a almorzar, que coincidían ali, e ela amosaba en 2 párrafos como falaban entre eles, se relacionaban, pasaba o culler, o azucre, o non sei que, pasaban entre eles, tal. En eses 2 párrafos ti coñecías a esas 2 persoas, dicías, ai, mira, están casados por cartos, a que ten os cartos é ela, e non sei que. Facer iso en 2 párrafos é tan difícil, tan difícil. Ela facía o perfecto. Entón, só por iso pareceme un grande referente. A mí hai unha escritora inglesa que me gusta moitísimo, que se chama Elizabeth George. Estou na relendo de novo, ten unha parella de detectives que se chaman Lingley e para mí na miña cabeza era Harvers, pero agora que estou os dos reescoitando en audiolibro, é Havers, é o que ten. Novela negra, evidentemente imposible estar en Galicia non falar de Domingo, o noso Domingo, gustame moitísimo a Miseiras, e despois eu xa che dixen que non son tanto de novela negra como de narrativa contemporánea, gustame moito a literatura de mulleres, gustame Elizabeth Strout, gustame Flannery O'Connor, Alice Munro. Flannery O'Connor me encanta, os relatos da edición gorda de Lumen. Me encantame, por exemplo, Annie Ernaux, por exemplo, cando lle deron o Nobel, pareceume maravilloso. Non me gustou nada Han Kang, non me saquedes un titular. Unha vegetariana non me gustou nadiña. Por iso digo, é unha premio Nobel, eu non lle vou quitar mérito ao Nobel, pero quero dicir, todos estamos aquí para ter diferentes gustos, non? E despois a literatura norteamericana casi me conecto moito máis con ela, ainda que me gusta moito García Márquez e Cortázar, que despois tampouco son moito de realismo máxico, gustame moito a literatura do norte, gustame Franzen, Ford, Roth, todo ese tipo de literatura americana, bueno, Vivian Gornick, gustame moito Gornick, pareceme apaixonante. Apegos feroces para mí un dos libros que máis me deixaron abraiada nos últimos anos. Sí, ademais tamén reivindica eso, o feminino, o cotidiano. É que para min é que a literatura cotidiana é a que máis me gusta, non? Dende logo. E antes facías referencia, non, ás diferencias entre a forma de describir construir a trama dende a literatura e dende o audiovisual. Cal das túas novelas imaginas que sería máis acaída para unha apropiación, para un... Eu penso que todas as miñas novelas son moi audiovisuais, de Deixas o mensaxe fixeron teatro, foi maravillosa a experiencia, pero increíble. Pero penso que isto ten moito que ver con como nos criamos, non? Como, porque ahora din, non se lle poden poñer pantallas aos nenos antes de tal, non se lle pode correxir con boli vermello que se traumatizan. Eu pasei toda a vida facendo os deberes mirando a tele e son ben normal. Bueno, non, pero quero dicir, eu chegaba a casa, colla tal, criámonos diante dun televisor, tiñamos que aproveitar ao máximo a hora e media de infantil que había a semana casi. Quero dicir, temos ese, claro, que non vamos a escribir como escribía Cela, sabes? Porque criámonos diante dunha pantalla de televisión. Eu escribo en audiovisual, pero non fago guión ni nada, non é eso que quero dicir. O que quero dicir é que as miñas tramas na cabeza teñen que ver co audiovisual. E sabes que che digo que isto parte de Succession, que non a mantenta, pero ao final sí, non? Entón todo, ao final eu cando fixen de Sobrevivindo, 4 anos despois decateime que fixera a Escarlata O'Hara do século XXI, unha muller que fai o que sexa por cartos contra todas as convencións sociais, sen que lle importe, que cree estar enamorada de alguén, pero non, o sea, ao final dixen, hostia, pero é que é exactamente igual, claro, porque interiorizamos tanto as historias que vemos de nenos, por iso me saen culebróns, los Cole, Richard Cole. Entón, é así. Bueno, eu dicir que para mí a máis cinematográfica é a Asesinato na Casa Rosa, pero sí que é certo que é todo cinematográfico, verdad? Porque é o que mamamos, claro. Claro, as referencias que temos. Os escritores de antes eran literarios porque escribían despois de ler, nos escribimos despois de alimentarnos de moitas outras cousas. E non sei,
Creo que si alguén do público quere intervir. Hai algún guionista na sala? Entón, si quere alguén facer alguna pregunta, porque aparte, como comezábamos co tema dos clubes de lectura, que decía o que me parecía Arantxa a xefa do Estado das... Bueno, moi monárquicos non somos, porque xa me escribiron chiquicentas personas dicindo Leonor non é infanta, é princesa. Sí, eu tamén o vi no libro que aparecía Leonor como infanta e pensei, vale, no universo particular da Arantxa Portavales, Juan Carlos sigue sendo rei. Non é un erro, Juan Carlos pois sigue sendo rei no teu universo particular e me gustaría que mantiveses iso. Bueno, por iso saco Sanxenxo. Estaría fenomenal. Entón, bueno, se alguén ten algunha pregunta, ou incluso o típico de non é unha pregunta, é unha opinión, pois tamén vale, non? Si, eu veraneo en Sanxenxo. Entón, coñecinte como escritora o verán pasado na librería Nos de Sanxenxo. De Xaime, que me adora. De Xaime, que o coñezo de toda a vida, e lle dixen, a ver, gustame moito ler todo o verán. A quen empezo a ler, que a mí me gusta moito a novela negra, e dixo, pois se queres, empeza ca triloxía de Arantxa Portavales. E empecei con Vermella. Bereza Vermella. E gustoume tanto que ao cabo dunha semana fun polo segundo. Claro, e contarías yo as túas 50 mellores amigas. Claro. Que eu, anti isto non yo contes a xefa, quero deixar a xunta. E despois a terceira. E a semana pasada son profe no instituto, falando cos compañeras de que literatura líamos, dixen, pois este sábado vou ir á presentación do último libro de Arantxa Portavales que salín a súa triloxía, que me fascinou. E entón, pois, ainda non acabei de ler, estou na metade, porque o merquei hai 3 días, e me deu tempo ainda. Ainda che durou, Teño pouco tempo para ler, entón, pois, ando tamén... Agardo que vos dure máis, porque eu tardo aí un ano e todo o mundo me dice tardei día e medio en ler o cabrón. Estou todo o día para que despois cheguen todos e papen en 10 minutos, sabes? Pois estou igual. Eu tamén me identifico con certas partes, porque eu tamén son, entre comillas, cuidadora do meu home, que tamén ten unha enfermedade neurodegenerativa, entón, pois, tamén me identifico un pouco con iso, e me vai, pois, gustando moito a trama. Entón, pois, parabéns. Pois moitísimas grazas. Si non aplaudimos... Nada, moitísimas grazas, Lugo, sodes moitísimos, grazas por terme acompañado. Non cheguei moi tarde, non? Podes asinar algún... Si, asinaremos. Agora todo, eu asino todo. Poderenos comprar de 3 en 3. Non sería a primeira vez. O que si necesito é o meu bolso. Está aquí. Vale, sí. Teremos unha... Onde asino? Sentemos...